Ahora, nos fixemos xa fai moito tempo, moitos anos, unha aposta por entrar en Inditex. A nosa perspectiva era, primeiro foi empezar cos almacéns, o almacén onde está a logística, onde temos acadado pois, unhas melloras bastante superiores ao convenio colectivo, e despois o que intentamos foi acadar un acordo superior en pluses en todas as cadeas, pero a nosa intención era facelo a nivel galego, por suposto, non? A empresa non sabemos si porque pensaba que solo negociando en un ámbito reducido como é a provincia de Coruña podería sacar máis beneficios no sentido de que non iban a dar tanto, pero cando conseguimos xa ter eso acotado, as demais provincias, efectivamente, tiñamos que beneficiarnos daquela negociación. Facemos o mesmo traballo, estamos super cerca, porque Santiago está a 70 km de aquí, o mesmo traballo que fan elas e o que facemos nós, e a xente doíalle moito pois o tema dos cartos e tamén o tema das diferencias sociais, non? Porque ao final tamén é o que te fai a túa vida día a día pois máis fácil, máis mellor conciliación coa túa familia e todos estes temas. Entón a xente dende o principio quería que nos equiparáramos, o sea, o obxectivo sempre foi claro, non? Que era ser iguais salariales, socialmente, e as compañeiras. Se non conseguíamos polas boas, é dicir, mediante a negociación, acadar o acordo, que tiñamos claro que a consecuencia lógica iba a ser o conflicto coa empresa. Cando xa lle plantexamos a empresa Inditex que íbamos a trasladar esas melloras ao resto das provincias, escollimos como primeira de Pontevedra, por razones tácticas. Primeiro, porque onde hai máis comités de empresas, despois da Coruña, xeográficamente moito máis pequena, pero temos un montón de comités de empresa. E casualmente, onde temos maioría en casi todos, excepto na cadena de Zara. Chegado setembro, xa vimos que era absolutamente imposible acadar ningún tipo de acordo económico coa empresa que fora superior, evidentemente, ao de Coruña e incluso inferior, o sea, non había maneira. A nivel social, a xente pensaba que as traballadoras do grupo Inditex que eran como afortunadas, non? Que bueno, pero as traballadoras do grupo Inditex estaban precarias. E estaban precarias en Galiza e estaban precarias no resto do Estado español. Porque, quer dizer, o grupo Inditex pois é unha máquina de explotación laboral e iso quedou demostrado. A xente trata a Mancio como se fora o veciño de al lado. E Amancio non é o veciño de al lado, Amancio é o home máis rico do mundo que ten unha multinacional que explota todo o que pode máis e que neste caso pois, as compañeiras de Bershka e de todas as cadeas intentaron chegar a ter un poquinho máis desos beneficios tan escandalosos que ten, pois o que fai evidentemente que ten que repartirlos. Entón, loitar contra Inditex foi duro e non olvidemos que foi a primeira folga que tuvo Inditex. E a nos chamaba moitísimo a atención porque nos días de folga a xente se paraba a falar con nós e nos decía, pero Amancio sabe isto, Amancio sabe que elas están nestas condicións laborais. Claro que o sabe, señora, Amancio o sabe e o permite e o fomenta, non? A xente, sí que cando viu que a empresa non estaba por a labor de equipararnos ás compañeiras, sí que a verdade é que houve moita unión, eso tamén é moita forza para nós, porque ao ter a unión da plantilla, pois nos fixemos o traballo de concienciar un pouco a xente, pero a xente nos respondeu de maneira maravillosa, entón eso, claro, para nós foi pois, o empuxón, non? Para ir adiante con isto. Unha forca indefinida, ti comenzas, pero non sabes cando vai rematar, entón é difícil manter pois, o ánimo arriba, a determinación, pero é certo que o tema das redes sociais, o que a xente nos apoiou na rúa, foi moi importante para que a xente non perdese ese ánimo, non? De pelexar ata o final. A prensa non nos facía caso, non saíamos en ningún lado, levábamos 5 días nas portas das tendas montando aí o pifostio, era como se non pasara nada. A xente viña, nos viña coa pancarta, me viña a preguntar se teníamos incluso para firmar, bueno, desexándonos sorte, no conflicto, que todo se solucionase. A min o que máis medo me deu ao principio foi eso, que a xente se frustrara, que vera que a cousa non iba pa diante e que aí non, que tiveran ese medo de decir, mira, igual é mellor parar ou o que sexa, non? E no final aguantaron todas, é genial, a verdade. Tivemos medo, porque a verdad, a primeira vez, a primeira folga, e as compañeiras o deron todo. Que aunque chovera, estábamos ali delante das tendas, berrando, eso
foi moi bonito, a verdad. En un conflito femenino é completamente distinto, sobre todo en un sector que son moi novas, donde tamén son nais moi novas, donde teñen pequenos, moi pequenos, e donde teñen que estar máis pendente da súa familia, non? E despois, en este tipo de conflito, donde somos mayoritariamente mulleres, tamén influye a familia. Porque, claro, hai maridos, hai novios, hai pais, hai nais, donde te estás metendo, que o sindicato te vai a levar pues, a ruptura total, que os van a despedir a todas, luego o rollo paternalista, eu creo que non necesitades, porque se tu marido traballa, pues tampouco é para tanto. É dicir, esas condicionantes que se dan, non se dan en un conflito de homes, absolutamente para nada. Puxemos toda a carne no asador, o comité iba coa súa plataforma, cos seus puntos, negociábamos, as asesoras da CIGA estábamos ali. A empresa nos mandaba unha xefa de recursos humanos de zona que non tiña absolutamente ningún tipo de capacidade de decidir absolutamente nada dos puntos cos que elas querían negociar. E además elas foron moi claras, dixeron, mira, nos queremos unha plataforma moi concreta. Si non somos capaces de chegar a acordo, isto rompe, non vamos a estar aquí meses e meses e meses dándolle voltas a esta historia. E a actitude da empresa foi totalmente de desprecio. Quizáis tamén viña porque non estaban acostumados a isto. Claro, nunca pensaron que isto podía desembocar nunha convocatoria de folga indefinida que levara a pechar todas as tendas da comarca e da provincia de Pontevedra. Cando xa levábamos 5 días, sí que conseguimos esta reunión en Santiago que durou como 7 horas, e sí que acercamos moito o tema social en tema de melloras de o que foi a lactancia, as vacacións e todos estes temas, pero no tema dos cartos, cando xa levábamos as 8 horas da reunión, foi cando puxeron os 10 euros en riba da mesa e foi como... Aquí nos levantamos, ¿no? Después de muchísimas horas de negociación, lle propusimos baixar a 25 euros, desconvocar a folga y o día siguiente ir a traballar sin ningún problema, o cal a empresa efectivamente non solo non accedeu, sino nos deu 10 euros, que foi como darnos unha bofetada na cara. A partir de aí, xa lle dixemos que íbamos a enderecer a folga, que isto iba a ir moito máis alá, e aí foi cando o noso sindicato, que si se caracteriza por algo, evidentemente, é pois, solidario de clase, puso toda a ferramenta que temos, que a capacidade de movilización e a capacidade que temos de que as nosas delegadas e delegados apoyen todos os conflictos, pois fixemos unha gran movilización en Inditex. E ese mismo día, nada máis baixar do autobús, e nos estaba chamando para que viña la super mega jefa de Inditex para intentar solucionar e para ver como se desbloqueaba a situación. E aí sí que xa, como que sí que se deron conta e foron conscientes de que isto non se iba a parar se non conseguíamos o objetivo, entón aí foi cando a empresa cedeu e sí que acabamos o objetivo principal, que era o tema económico, xa que o tema social estaba xa un pouco xa cerrado na anterior reunión do día 31. E o máis curioso de todo é que, pois despois de tamén moitas horas, en lugar de aceptar esos 25 euros que las pudieron ter aceptado 3 días atrás, pues conseguimos 80 euros para todas as xornadas e 40 euros proporcionais, aparte de todo o que tiñamos xa no aspecto social, que é moito, tamén eso vale moitos cartos. Vernos tan unidas, pois... foi o mellor de todo, xa non o que acadamos, que foi o que queríamos, senón a unión. O objetivo final conseguiuse, que era equiparnos con Coruña a nivel social e salarial, e para min foi todo pois, como tiña que ser, é dicir, moi satisfactorio. Aí hubo como tres puntos, non? Que foi a unidade da plantilla, o comité, que fóramos un comité único e que tiñamos dende o principio moi claro que queríamos, e o sindicato, que foi o apoio máximo que tivemos e que por moito que nos veamos unha injusticia, digamos, veña, vamos a folga, tal, non sei que, pois non o poderíamos facer sen ter pois detrás unha infraestructura, non? Un apoio, asesores, en todo, o sea, realmente o peso do sindicato foi vital para poder conseguir todas as melloras.
cando ti tes unha plantilla que está informada e que sabe as consecuencias, que sabe hacia onde quere ir, no? E que se pode conseguir cun conflicto, cunha negociación, ao final esa é a forza do comité, no? Que ter a plantilla detrás respaldando, e logo aparte pues, ter o sindicato, unha organización detrás que teña valentía de elevar un conflicto destas características adiante, dicir, poñendo todos os recursos, poñendo todo o seu tempo, todas as súas ganas, para sacar isto adiante, que ao final foi o que nos deu a victoria, non? É dicir, a forza do comité, que tamén é a forza das plantillas, non? Que tiveron a valentía de pechar as tendas durante 9 días, bueno, toda a infraestructura da CIGA, non? Que estivo aí poñendo todos os recursos para que isto saíra adiante. Hai unha explotación laboral, hai unha precariedade, e que decir que hai un grupo de mulleres que lle plantaron cara ao grupo Inditex e que gracias a loita das compañeiras de Berska de Pontevedra que se conseguiu que no resto do grupo que haia xa como mínimo un certo respeto. E eso se mirou fai uns días aquí cando houve un compañeiro despedido de Leftis e as compañeiras entenderon que era un despedimento injusto e arbitrario e saíron á rúa a protestar, convocaron unha folga e houve unha readmisión. Entón, que decir, eso xa é. Que decir, eso é, o xermen foi a folga e os resultados están vendo agora, non? E conseguimos facer o efecto dominó, que o acordo que se fixo se trasladara nas 4 provincias e eso é un dos maiores logros que eu creo que dentro de uns anos o estudiaremos. Entón, a verdad que eso sí que, a ver, nos dá orgullo, non? Haberlo conseguido, en máis orgullo nos daría que se proclamase, que o fixera moita xente, non? Que a xente nos tomara un pouco aí como exemplo, non? No sentido de que se queres, podes, e que as cousas se consiguen, non? Costa, traballo, porque non foi fácil, pero que se pode conseguir.